Baiona é un dos poucos topónimos con data de nacemento coñecida, porque se sabe que o nome de Baiona nace no ano 1201, cando o rei Afonso VIII, chamado Noveno, lle concede carta foral aos veciños da vila e, no mesmo momento da concesión da carta foral, modifica o nome previo que tiña a poboación. Neste caso, consérvase o texto da carta foral e nel dice explicitamente que o rei lle impón o novo nome de Baiona, no ano 1201, a unha vila que previamente se chamaba, en latín aparece como Erizana. Hoxe sabemos, grazas á documentación do mosteiro de Oia, que o nome en galego correspondente era Irisán. O nome antigo, Erizana en latín ou Irisán en galego, crese que é un derivado de Ericium, que é o nome do ourizo, e faría referencia á abundancia de ourizos de mar aquí nesta zona do litoral. O novo nome imposto, o de Baiona, é eco de un topónimo xa existente que é a Baiona do País Vasco francés, que no século anterior fora probablemente o porto máis importante do Atlántico europeo. Este nome de Baiona é un nome de orixe vasca, derivado dunha raíz ibai ou do sustantivo ibai, que significa río en éuscaro. A Carta de Baiona, dada en 1201, a que lle impón o nome de Baiona, foi emitida en Faro. Durante moito tempo os historiadores pensaron que ese Faro era unha das illas Cíes. Hoxe sabemos que Faro era o nome antigo da Coruña antes de que o propio rei Afonso VIII, chamado Noveno, lle modificase o nome e lle impuxese no ano 1208 o novo nome que dá na actualidade Coruña.